Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Hoxe acompáñanos a Ser Álvarez, o director da Daianos Producións, que ven a presentarnos o seu último traballo. Se xa abordastes o tema, os personaxes como Celso Emilio Ferneiro, como Francisco Leiros, o Sebelo, agora lle toca a Ramón Chao, non? Sí, Ramón Chao, que é un grande amigo. Este é así como unha especie de acto de amor e de amizade a Ramón Chao, cando se fan 5 anos da súa morte. Realmente o autor deste proxecto é il, porque il foi o que tivo a idea, naquel momento el vira o documental meu sobre Celso Emilio Ferreiro, que o chegamos a levar a París, porque lle gustara moito, decía que había que facer documentais sobre cultura, que foran, pois eso, pouco académicos, moito máis frescos, entón el gustaralle moito pois esa idea que tivéramos con Celso Emilio Ferreiro de que a xente rapeara a Celso Emilio, de que fora un documental moi fresco, con moito ritmo, que a él lle encantou, entón ata que conseguiu contactar comigo non parou, levoume ao Cervantes a París precisamente cando il estaba xa maliño, xa lle legara a súa biblioteca ao Instituto Cervantes de París, e aí díxome, hai que facer algo sobre Prisciliano, a Seriño, quédate con esta idea e tal. E eu quedeime ca idea, pero el despois morreu, e nada, 5 anos despois puidemos ir facer a preestrea do documental que fixemos, que ia ser sobre Prisciliano, pero finalmente acabou sendo sobre Ramón Chao, porque realmente é un personaxe tan extraordinario e tan descoñecido, que o estreamos 5 anos despois da súa morte, preestreámoslo en París, no Instituto Cervantes, no mesmo lugar onde nós fixéramos a estrea do documental de Celso Emilio Ferreiro, co que gañáramos o Mestre Mateo aquí en Galicia, e fixemos a inauguración dunha pequena exposición biográfica sobre Ramón. Porque para as novas xeracións, non así para outras, para as novas xeracións, digamos que do Chao, a quen coñecen son os fillos, non? Os fillos que, curiosamente, Ramón, eu dicíalle, claro, el deixou, había dúas grandes paixóns da súa vida, non? Unha que era a música e outra que era a radio, non? Todo relacionado co mundo da cultura. E, curiosamente, os seus dous fillos, Manu Chao, continuou, digamos, pola vía musical, aínda que os dous foron os fundadores de Mano Negra, non? Da mítica banda Mano Negra. No documental pois hai unha secuencia maravillosa que é cando voltamos a esa casa de Sebres, onde naquel baixo naceu a mítica banda Mano Negra, non? E lembramos un pouco pois toda esa orixe, non? Daquela banda e até onde chegou. Manu quedou, digamos, no mundo da música e Antoine seguiu no mundo radiofónico, porque Antoine hoxe traballa en Radio France Internacional, ten un programa extraordinario onde fala de temas sociais, fai documentais radiofónicos e creación sonora todas as semanas. Entón, curiosamente, os seus dous fillos, cada un seguiu unha das súas paixóns, non? Entón, bueno, pois eu creo que para el tamén era moi fermoso, el idolatraba os seus fillos, amaba fondamente os seus fillos, e para el tamén é unha cousa maravillosa, pois que de algún xeito seguiran, non? O seu camiño. Porque el incluso se involucrou directamente con Mano Negra, non? Sí, e tanto se involucrou que el, digamos, eu creo que ele era máis punky cos dous fillos xuntos, non? O sea, Ramón era un neno de, cando morreu con 82 anos e seguía sendo un neno. Eu creo que o secreto de que sexa un home que, dende logo, fascinaba, a min fascinoume, tuvemos un frechazo total cando nos coñecimos e nos fixemos moi amigos. Era un home xeneroso, era un home que lle encantaba xogar, un home que lle encantaba, tiña moitísima curiosidade, non? Parecía como que facía todo con moitísima ilusión, con moitísima paixón, e iso é algo que me contaxou e de algún xeito nos queremos transmitir tanto neste libriño que fixemos, que é un pequeno perfil biográfico de Ramón Chao, porque é moi pouco coñecido aquí, e para min foi super sorprendente ver todo o que fixo Ramón Chao en Francia, non? En París, Ramón Chao é unha institución. Sí, porque está moi premiado, ademais, non? Non só premiado, sino que se relacionou con toda a xente importante que naquel momento estaba facendo cousas a nivel de cultura internacional. Os seus libros de conversas con Onetti ou con Borges son maravillosos, por exemplo, os libros que fixo a 4 mans con Ignacio Ramonet, pero despois a obra que escribe sobre o París rebelde, non é algo... O sea, realmente Ramón era un ser humano extraordinario, moi humilde, se quitaba importancia, pero realmente el propiciou, por un lado, que moita xente represaliada de países sudamericanos, porque el chegou a levar en Radio France Internacional, el chegou a levar toda a sección de español e de portugués, non? Que eso foi como el empezou aí
na radio e chegou a ter un posto de moita importancia. Entón, axudou a moita xente represaliada de Sudamérica e despois que lle deu voz a todo o antifranquismo que naquele momento estaba facendo cousas en Galicia. Todos os grandes autores antifranquistas galegos e galegas estiveron en algún momento entrevistados por Ramón Chao, porque el era un home así, un home que lle daba moitísimo. E depois organizou, por exemplo, o premio Juan Rulfo, que era un premio importantísimo, vinculado co Instituto Cervantes e co que era a cultura, e ese tender pontes entre a cultura europea e a cultura americana, que eso sempre foi unha das súas grandes teimas, e aí entra pois a súa implicación. Hai un libro maravilloso sobre a experiencia de Mano Negra en Colombia, que é magnífico, e el involucrouse moitísimo porque os seus dous fillos estaban en Mano Negra, porque despois Antoine deixa Mano Negra se disolve e Manu segue en solitario unha carreira musical, e ele evidentemente sempre estivo moi implicado e tivo moito que ver, porque de feito decíandolo Antoine, estivemos vendo moitas das bobinas da música que el lle estreía a casa, en que caldo de cultivo, cal é o sustrato no que nace Mano Negra, porque nesa casa de Sèvres, que era nas aforas de París, onde eles viviron, ele e a súa muller Felisa, e onde criaron os seus dous fillos, en aquel baixo, onde nace Mano Negra, previamente estiveran soando todas as músicas cubanas que el lle traía de Radio France, todas as músicas americanas, dos indios, de diferentes tribus de América, todo eso foi o que enchoupou, digamos, de algún xeito, e preparou o terreo para que Mano Negra nacera. Entón, el tamén é un pouco artífice desa mítica banda. Aparte de afianzarse tamén en Francia, de ser tan valorado, aparte diso, el nunca deixou o seu vencello, coa súa aldea. Sí, Vilalba, Vilalba é o seu principio e o seu final, as últimas palabras da súa vida foron para Vilalba, e as primeiras, evidentemente, lembranzas e o final da infancia é a patria do home, el cría eso, pero había unha relación amor-odio, de feito, el ten un axuste de contas con Vilalba a través dunha das obras moi polémicas, porque foi unha obra que naquela xusta contas con seu pai, que el decía que era moi déspota e que lle obrigara, porque el era un neno prodixio do piano. El chega a Francia becado por ser un neno prodixio do mundo da música, do piano. Despois, cando ve un anuncio de que piden a un tipo que saiba de música e que saiba portugués en Radio France Internacional, e cando el acude a esta chamada, e é onde empeza toda a súa andaina en Radio France Internacional. Sempre tiña moita coña con eso, do portugués, que fora que lle abría as portas, pero realmente o seu pai, digamos, que o obrigara a ser un neno do piano e estar así, as irmás monxas, outro irmão cura, unha cousa así como un home moi autoritario e tal. Entón, el nesa novela na que axusta contas, esa relación tamén moi típica e moi habitual de amor-odio co lugar de onde eres, ca familia, co clan, pero ele ao mesmo tempo era un home que sempre tivo un amor extraordinario e sempre estivo presente, Vilalba. É tanto así que cando estábamos rodando o documental, curiosamente, nas festas do San Ramón, parece como que Ramón Chao estuvera movendo os fíos de toda a operación, é a primeira vez que contratan a Manu Chao para dar un concerto polas festas de San Ramón. Entonces, o concerto de Manu Chao nas festas do San Ramón, que sería o momento de máis felicidade para Ramón Chao, aínda que ele non estivo presente, digamos, físicamente, porque xa estaba morto, é a banda sonora deste documental do camiño de Ramón Chao, porque nós, ao final, comezamos o camiño pensando en facer un documental sobre Prisciliano, que era a encomenda de Ramón, pero finalmente acabamos facendo un documental sobre o camiño de Ramón Chao tras as pegadas de Prisciliano. E de onde lle ven a Ramón Chao esa obsesión por Prisciliano? Pois benlle, sobre todo, había dúas grandes obsesións da súa última época da súa vida, que é cando eu máis relación tiven con il. Unha era o altermundialismo, ese movimento que tanto el como Ignacio Ramonet, a través de Limón Diplomatique, alimentaron cos foros sociais mundiais, de demostrar que outro mundo era posible, e ao mesmo tempo Prisciliano. Prisciliano benlle en grande medida polo coñecemento da historia galega, por outro lado, pola influencia do seu irmão, Pepe Chao Rego, que era un crego heterodoxo tamén, que escribiu un libro sobre Prisciliano, e despois desa novela que el fixo, que é O camiño de Prisciliano, onde el defende a tese moito máis verosímil, ca de Santiago, de que Prisciliano foi un home moi importante, que viviu no século IV, que morreu decapitado en Tréveris por
denunciar a corrupción da Igrexa do seu momento e que precisamente por eso o acusaron de herexe, porque ademais o acusalo de herexe podíanse colgar con todas as súas pertenzas e ele era dunha familia moi rica. El chegou a ter moitísimos seguidores porque fundaba comunidades ascetas, non? Porque realmente eran, digamos, os cristiáns primitivos que o que facían era vencellar de algún xeito ou combinar moi ben o que era a nova religión católica cos cultos ancestrais previos que había, non? E de feito era xente que tiña moita conexión, digamos, entre o que era a Terra co cosmos, non? A través das árbores, moito control do que era, por exemplo, todo o tema da cosmoloxía, das estrelas, era xente que coñecía moitísimo o mundo, porque el se formara, ademais, na principal universidade que había naquel momento en Burdeos, onde estaban, digamos, a xente máis importante de Europa se formaba ali, e ali estudou cos mestres da escola de Batlle, que eran os druidas, non? Unha xente con moitísimo coñecemento da natureza, das forzas da natureza, das correntes de auga, dos cruces de camiños, e curiosamente Ramón Chao decía, non? El mantiña que estaba enterrado en Santiago realmente que fora prisciliano, e que entón empezara a ver unha gran cantidade de peregrinos e peregrinas que iban cara ao final do mundo para ver o lugar onde ele estaba soterrado, porque o seu pai era senador romano e tiña unha vilae romana en algún lugar da Galaecia, que non se sabe onde era, pero que el decía que era en Compostela, a Seconia se chamaba o lugar, e que despois, pasados os anos, digamos, hai a invención, digamos, do mito de Santiago, pero que realmente para ela a historia de Prisciliano era a historia que era o sustrato sobre o cal se fixera, digamos, todo o que era a creación, non, do mito das peregrinacións e da peregrinación a Compostela, e que de algún xeito, pois, como pasou con moitos outros cultos precristiáns, foi despois cristianizado a través, pois, desa inventio, non, que chamaron tamén algúns autores de que Santiago estivera peregrinando aquí, que viñera nunha barca de pedra, bueno, todo o que xa coñecemos, non? Pero curiosamente Prisciliano era un seglar, era un home que non era religioso, pero foi nomeado bispo de Ávila pola enorme cantidade de seguidores que curiosamente coincide pois co que é o camiño francés, que era todo o norte da Galaequia, Ávila incluído, que era onde el foi bispo, e despois todo o norte de España e o sur de França, desde a zona de Burdeos, que é o que, digamos, hoxe coincide plenamente con iso. Entón, el, ademais de eso, de outras coincidencias, como que el é decapitado xunto cos seus discípulos, con Eucrocia, non? Con unha muller que tamén era da familia máis rica de Burdeos, e entonces o feito de telo acusados de herexía facía que quen os denunciaba se pudera quedar cas súas pertenzas, non? Entón, bueno, el declaraba que isto era unha grande injustiza histórica e que era o momento de volver a retomar este tema, e por eso, pois, bueno, quixemos facer un pouco esta homenaxe a Ramón Chao e esta homenaxe á súa teima, que era, por un lado, xa che digo, o altermundialismo, e por outro lado, este Prisciliano que cría que outro mundo era posible, que defendía, por exemplo, a igualdade entre homes e mulleres, que era un dos precursores da ecoloxía, non? Porque era un home que decía que, digamos, todo... Un personaxe moi contemporáneo. Totalmente, que entronca moito, digamos, con ese altermundialismo que les defendían, con ese outro mundo posible polo que el tanto loitou. Bueno, pues entonces nada, con este libro, con este documental, parece que cumples, ¿no? con unha débeda ou con unha promesa a Ramón Chao. Non sei, para acabar, cal dirías ti que é o legado que nos deixou? Home, Ramón Chao, a min personalmente deixoume moi marcado pola súa amizade, pola súa rebeldía, até o final, até o último momento, a súa actitude punk, que me parece que é moi necesaria neste mundo no que estamos, de que temos o dereito e o deber de ser rebeldes, e por outro lado, acreditar en que outro mundo é posible, e que temos que traballar cada unha medida das nosas posibilidades por outro mundo, non? E el foi o que fixo, non? En calquera ámbito no que estivo, sempre moi vencellado coa cultura, moi vencellado co mundo da música, co mundo da literatura, pero tamén co mundo da política, non? Ao final, a política é eso, é pensar que podemos construir un mundo mellor, que polo camiño que vamos é un camiño suicida, onde nos estamos cargando o planeta, onde cada vez hai máis desigualdades sociais, onde cada vez, digamos, os máis ricos teñen máis e os máis pobres teñen menos e son máis, entonces isto evidentemente é un calexón sin saída, e entón esta actitude rebelde, contestataria, cívica,
no sentido cívico francés, non? Porque aí era moi francés, non? O entender a cousa pública como algo moi importante e o entender que a política, digamos, está en moitas esferas da vida, que cada quen dentro do noso ámbito e a través do noso camiño, non? Que cada un de nós temos o noso propio camiño, tratar de facer por traballar por outro mundo posible, desexable, e, dende logo, se non tratamos de facer iso, pois a outra opción é un suicidio colectivo, non? Cara o que imos. Entón, nese sentido, e ao mesmo tempo ter ese optimismo que el tiña e ese vitalismo, non? Ver que a situación realmente era moi complicada e que estaba o mundo camiñando cara a un destino e por un camiño que a él non lle gustaba nada, pero fronte a iso, traballar, non? Cada unha medida das nosas posibilidades. Entón, con iso. Onde podemos ver o documental? Pois mira, o documental vai se estrear o día 2 de outubro no Festival de Cine de Ourense. Xa fixemos unha preestrea en París, que digamos foi a premier internacional, e a partir de aí pois empezará a circular xa en diferentes festivais e despois pois levarémolo á propia páxina web, que fixemos unha páxina web, digamos, onde xa se poden ver algúns pequenos fragmentos do documentario, que é prisciliano.gal, e este libro que fixemos, que é un libro que fixemos en colaboración coa Asociación de Amigos de Prisciliano, daquel foi promotor e alma mater, e que é un pequeno perfil biográfico para que a xente de Galicia que non coñece a Ramón Chao se achegue un pouquiño a súa figura e teña, pois eso, a través dun libriño moi sinxelo, onde damos simplemente algúns datos básicos da súa biografía e da súa bibliografía, porque eu recomendo moito a xente que non coñece as obras de Ramón Chao a que se achegue a elas, porque Ramón era un grande xornalista, un grande escritor, e os libros de conversas que ten con figuras míticas da literatura universal son auténticas obras mestras que embelleceron tan ben como él, polo menos. Moi ben, Axel, pois moitísimas grazas por ter vido aquí, por falarnos de Ramón Chao e, bueno, estaremos pendentes a ver cando chega ese documental. Moitísimas grazas. Graciñas a vos.